Boa tarde, bon, o Xavi xa comentou o libro, vou ler dos poemas. Un ou dous, tiña pensado ler un nada máis, recitar un nada máis. Se cadra anímome e leo tamén dous. Quería acrescentar nada máis que o libro O mundo na Chantada, de que falou Xavi, está escrito en portugués, que é unha cousa así non moi frecuente na Galiza, e que se cadra debería ser máis frecuente, na miña opinión, nada máis. Bueno, bon, o primeiro poema intitúlase A aira dos avós. Ao Guillerme e a Xesusa de Pousada, meus avós maternos. Chantada, a aira dos avós, a aira sagrada. Desde a aira vexo o convento no alto, o vello priorato onde nasceu o medievo. Alá abaixo na do Miño, cantan as doces ribeiras, falan as vellas igrexas, danzan as uvas nas muras. Belesar trova a súa cantiga de luz sentado nas nubes, namorado por augas mansas e brancas. Alá por arriba o faro respira, os romeiros soben á ermida, axoiados. Hoxe o folión de carros, vellas melodías de aldeia arpexadas ano após ano no piano das vacas e dos bois. As notas vanse pousando desde Moradei ata o Laxado nas polas sonoras dos carballos. Alá lonxe a banda voa cos paxaros da muiñeira. Chantada, a aira dos avós, a aira sagrada. Sento na pedra a sombra do carballo, aquel pequeno carballo que o bisavó deixou medrar. O ceo pousa a súa escalda de azul intenso por cima do convento e a cruz do celeiro foxe entre a nogueira e o infinito. Pousada, Chantada. De neno corría por estas ervas, agachábame na selva das mimosas. Era Robinson Crusoe, hoxe son home. Isto fai falta, a sombra da cerdeira, da ameixeira das nogueiras, árbore sombra, amor, refuxio, forza. Só quero pois isto, a forza do amor e da verdade. O resto sobra, non existe. Ben, voume animar e vou ler outro poemiña tamén, do mesmo libro, que se intitula A sabedoría nun banco. Está dedicado ao meu bisavó, que tive o privilexio de coñecer, un home que morreu con 97 anos, nacido no ano 1890. Ao meu querido bisavó, a persoa máis sabia que teño coñecido. E, bueno, o título é A sabedoría nun banco. Os dous puños pechados estaban xuntos, formando unha sólida e única torre por cima do mesado. O queixo pousado nos puños, os ollos ollando para as maus, a boina negra ao lado. O silencio pendurado do corpo, a calma arredor, pomba branca no tellado. Velaí estaba o labrego sabio. O Xaquín de Pousada, nascido no outro século, era a sabedoría. Non facía falta que falase, a chegar onde el, calquer un xa se tornaba sabio. Pousade os libros, estudantes, ollade o libro máis importante, o libro da vida. Unha pois unha, teredes de ir escribendo e colando vós propios as follas da vida no voso libro. Ollade o Xaquín de Pousada, non hai follas en branco, o libro está cheo e completo. Pousade os libros, estudantes, ollade o Xaquín de Pruxio. Pensabades que a sabedoría era cousa morta, cousa enterrada nas páxinas. Agora olládea, viva e sentada nun vello banco de madeira.